Tamén vos queremos dicir que aí dentro hai unha xente que debe ter un problema de adicción ao consumo, está claro? E entón é correcto, penso eu, que esa xente pase por dúas situacións. Ou non pode comprar en máis tendas ao longo da mañán porque van a quedar aquí encerrados e encerradas, ou vades de a ver a cara aos adictos e adictas do consumo, psicópatas, esquizoides que estades aí dentro. Que vos recomendo o tratamento psicológico. A participación eu valoro moi positiva, tendo en conta que moita xente das grandes empresas saiu á calle, do pequeno comercio, moi ben. Sabemos tamén que o pequeno comercio está atravesando unha situación un pouquiño máis difícil, pero bueno, que en realidade moi ben. O piquete vai medrando, non vai disminuindo, cada vez somos máis, eso é boa señal. A crise está a servir de coartada para a laminación das condicións laborais da clase traballadora, especialmente naquelas actividades máis proclives á precarización e á temporalidade, como é o caso das suxeitas ao convenio do comercio vario, que comprende o téxtil, comercio de metal, de construcción, ópticas e establecementos de grandes grupos. Aínda que o convenio neste sector expirou en 2011, a patronal veu desde entón bloqueando e dificultando as negociacións con exixencias inasumíveis para os sindicatos. Na segunda reunión trouxeron unha plataforma onde falaban de recortarnos a paga de marzo, recortarnos o 100% da incapacidade temporal, incluso chegando a descontarnos ata o 40% do salario. Despois as novas contratacións, entrar cobrando un 10% menos durante os 3 primeiros anos. E bueno, estamos vendo que tamén as grandes empresas que como Inditex, Cortefiel, Roberto Berino, Springfield, etc., son empresas que están obtendo beneficios a día de hoxe e non están facendo absolutamente nada para que non decaia o convenio. Outras das propostas regresivas son a reducción do 10% dos salarios para os novos contratos durante os 3 primeiros anos, unha xornada irregular anual do 15%, posibilidade de desprazamento obrigatorio até 50 km ou a retirada do complemento por IT. A folga foi só máis unha medida de presión, pero a loita continuará baixo outras fórmulas ata que as demandas sexan atendidas, segundo a CIGA Servizos.